O oso máis coñecido da provincia volveu tomar a parroquia de Salcedo, na Pobra do Brollón. O oso de Salcedo é unha das figuras máis chamativas do noso entroido. Cada luz de entroido, o oso esperta do letargo e faise dono da parroquia. Non deixa títere con cabeza. Coa xuda dos seus criados, tingue de negro a todos os que atopan o camiño. Autoridades... Nos ajudamos un pouco, colaboramos con ese tipo de actos en todos os sitios e tamén temos que seguir con isto, non? Que nos manchen algo, pois a verdade que dá gusto participar e pasar aquí un rato de alegría. Persoaxes coñecidas... Non o coñecía, a primeira vez que veño e a verdade que é impresionante, porque paseamos por estas rúas hai nada, unha hora e media e estaba todo vacío, todo tranquilo e agora menudo lío. Veciños... Se trata de escabullirse del oso. No, a la primera, porque el problema que tenemos aquí es que somos muy poquitos y entonces, con que nos conocen, van a por nosotros. Aunque intentemos pasar desapercibido. Forasteiros. Sí, supongo que los baños estos para piel tienen que ser vos, me imagino que sí. Sí, no, muy bien, porque además ves que no es una cosa masificada, que é unha cousa, bueno, que se entre catro veciños, ben, moi cómodo. Probablemente repetirei. Además, o tempo acompañou, porque alá chovía como que anda por cava, pero ben, ben. La tradición dice que el oso bajaba de la montaña e pillaba toda la gente, e así, que sigue la tradición, e agora tenemos unha persona que se viste de oso. Ninguén escapa das gadoupas do oso. Os máis afortunados solevan a marca na cara, outros tamén na barriga. Para min hoxe é a primeira vez que me tiñen a barriga, iso quere dicir fertilidade nas mulleres, e agora pintan ya todo o mundo, pero antes só pintaban a barriga as mulleres. Un ano máis cumpriuse esta tradición ancestral. A festa do oso atrae a Salcedo máis de 3.000 persoas que non queren perder unha das tradicións máis peculiares do entroido da provincia. Mirade a xente que move un luns unha aldea na que vivimos 60 persoas. É simplemente a cultura. Vemos a visita de antropólogos, de moitos sitios. O ano pasado veu uns profesores de Francia que se quedaron alucinados ca historia do noso oso. E a verdade é que eu creo que cada vez empeza a suscitar un pouco máis de interés a historia. Coa axuda dos criados que o acompañan, o oso volveu cumprir cun rito que se relaciona coa fecundidade e a chegada da primavera. Simboliza a chegada da primavera, simboliza un pouco o despertar do instinto animal antes da coresma, significa a prosperidade que significa en sí a chegada da primavera. Esta bella tradición ten fortes raigames en Salcedo e non vai esmorecer porque os pequenos da parroquia xa teñen a lección aprendida. Antes da chegada do oso, tamén percorre Salcedo este osiño e os seus pequenos criados.